preguntarvos desde cando levamos traballando a aprendizaxe cooperativo nas nosas aulas. Empezamos fai 10 anos, cando os dous entramos no centro, porque había un neno que tiña síndrome de Down e buscábamos novas metodoloxías para traballar con ele. É verdade que foi unha iniciativa da mestra de 3 anos que comezou ela con todo este proceso e foi incluindo o resto do profesorado para que fósemos levando pouco a pouco, nivel a nivel, para chegar ata arriba, ata a secundaria. A ver, os inicios, non imos mentir, foron difíciles. Ao principio costábamos moito, costábanos que os nenos aprenderan a traballar deste xeito, que nos mesmos traballáramos deste xeito. Foi difícil porque Pablo ten síndrome de Down. Foi difícil asumilo para todos. Porque ao principio non sabía falar e a veces el non quería pegarnos, pero pegábanos. Non entendíamos porque non sabía falar. Era unha forma de comunicarse pero costounos entendela e agora estamos moi unidos. E que a día de hoxe podemos decir que non traballamos con algo que non sea aprendizaxe cooperativo, vense os resultados. Estes nenos levan, desde que foron escolarizados até agora, traballando deste xeito e non o cambiamos por nada, vemos que funciona. Estamos traballando con un proxecto que se chama Erasmus Plus e estamos traballando con dúas asociacións, Down e Só lles falta falar, que é unha asociación de cans. Veñen un venres por mes e traballamos a inclusión. É unha forma de compartir e de aprender con outros centros sobre metodoloxías inclusivas. Como traballamos nós? Pois unha vez ao mes veñen as dúas asociacións, representantes das dúas asociacións ao noso centro e traballamos cos cans dentro da aula. Traballamos contidos, estándares de aprendizaxe e contidos transversais. Creemos que os nenos lles está a gustar esta nova metodoloxía. O can forma parte do equipo, é un máis, sobre todo neste caso os nosos nenos con necesidades son os que mellor adaptan estas novas metodoloxías. Aos cans dalle igual que o neno sea moi listo, que teña síndrome de Down, que non teña nada, que fale moito, que fale pouco, que sea alto, que sea baixo. Os cans non xuzgan. Entón, todo o mundo síntese cómodo estando cos cans, porque nos igualan. E isto penso que é o máis determinante sobre o que se pode construir logo. Os profes quedan encantados da vida de ver como nenos que normalmente non participan ou non lles interesan os contidos académicos, pois coa excusa dos cans despertamos a súa curiosidade. Gustoume moito, por exemplo, en Arzúa o ano pasado que conseguimos que os de quinto e sexto todos leran a Jack London. Traballamos moito xuntos, estamos en grupos, sentados nas mesas, cada un ten un papel distinto, buscamos moitas cousas en internet, pensamos xuntos, así aprendemos a estar xuntos nun futuro que temos un traballo e sempre hai que traballar en equipo. Lle plantexamos resolver algo, non? No segundo día lle plantexamos xeitos de resolver o medo e a frustración. Por grupos de aprendizaje cooperativo. Cada un tendo o seu rol dentro do grupo e todos, o primer día, ni Dios sabía cuál era o seu rol e o segundo día salían os portavoces disparados, os coordinadores gestionando os deberes, as preguntas todas controladas, sempre mantemos a mesma estructura, non de sesión en sesión. E cada vez isto é máis dinámico, máis rápido. Realmente, con esta excusa, podemos enlazar cos contidos académicos que sexa, nunca houbo límites a eso. Pode ser unha excusa para ter un ocio sano, para facer actividades todos xuntos, para aprender desde onde está a gascuña a procesos bioquímicos. Dentro do centro, creo que vimos comprobando desde fai 10 anos que a inclusión en aulas ordinarias de verdade é factible. O que non é factible é apartar os nenos con necesidades
e deixalos fora, porque como eles mesmos din, os nenos, din que son un máis, participan, cada un temos as nosas deficiencias, cada un temos as nosas dificultades. A cuestión é aprender a convivir con todas elas, porque estes nenos, cando saian á sociedade, van ser un máis da sociedade, non van a estar aislados. Entón, baixo o meu punto de vista, son nenos que deberían estar dentro das aulas o 100% do horario. Todos somos iguais. Tamén temos que relacionarnos con outras persoas que... Cos cans probamos facer moitas cousas que costalle facer a Pablo para entendelo máis, porque nós aprendemos del e el aprende de nós. E tamén se ten que integrar a nós. É moi habitual que imos a unha visita escolar e os nenos non queren sair ao recreo. Pois isto se consigue cos cans. Temos o interés máis que asegurado. A verdade é que está sendo unha experiencia estupenda. Está sendo unha experiencia estupenda porque nos permite unha das cousas que nos falla normalmente nas nosas visitas escolares habituais, que é a continuidade. As visitas escolares habituais imos un día, 2, 3 e xa está. Pero un programa estable permite moitísimo máis. Eu creo que se a xente se está pensando de meterse nun proxecto Erasmus Plus, eu anímovos a facelo. Sei que é moito traballo, conleva moitas horas, pero creo que ao final haberá unha recompensa, non para nós, senón para os nenos, para que de verdade vexan que non só aquí traballamos así, que se traballa en toda Europa e que todos perseguimos unha mesma meta, que é a inclusión na aula ordinaria. Sí, hai que aproveitar este momento e este proxecto que nos une con outros centros, de diferentes países, e poder coller novas aprendizaxes e novas ensinanzas para traerlos aquí e ensinarlle nós a eles o que tamén facemos. Traballar con outros colexios, falarles da nosa experiencia con Pablo e eles da outra experiencia con outros rapazes de toda Europa. E para os profes, ao mellor lle pode parecer que lle dá máis traballo, pero tamén lle quitamos traballo de enriba. Sí, certo. Sí. Certo, que cambiar costa. Cambiar sí. A mente costa, pero tamén vemos a profes moi queimados que necesitan un recurso extra, sí. Teñen que animarse a probar, porque é difícil sí. Empezar en isto. Pero sí. Unha vez que colles a rutina, ves que a calidade de vida que tes como mestre mellora. Moitísimo. Chegaremos a final de curso con esa nena que lle ten medo os cans vindo a unha saída de domingo con 25 cans. Seguro. Sí. E terá o seu can. E terá o seu can. E para voluntariado, só lles falta falar, indo a coles, enseñando a quitar o medo do corpo. E a facer cousas útiles. Sí. Señor. Moi bon traballo.